Simplemente- Y estuvieron. simplemente yo estoy cuando las elecciones y no se metieron con ellos. ¿Y por qué ahora sí? Pero yo no me estoy metiendo con nadie, señora. No, pero está usted diciendo que equivocándose. están ocupando la línea. Para otra vez pidamos su Creo que permiso. se está usted equivocando. Hasta agora xa recollemos Creo que a llegamos. E eu me quedo alucinada, vamos, quedo ca boca aberta. Pues imagínese yo que estaba hablando tranquilamente y oigo gritos de no sé quién. Pues míos, Entonces, míos. pues entonces tiene que tranquilizarse. Ni más ni menos, porque ya dije, hace un momento dije, ¿qué hacen esos coches de la policía y qué pintan? Si es una cosa particular, normal. Es pacífica, como en Madrid, como en todos los sitios. Señora, yo No, pero es que no puede ser. Este es un abuso de autoridad. Para ser pacífico. Claro que é pacífica. Entonces, a que coño veñen aquí? Non vayan buscar a Como xente. se fuéramos ultrasur ou algo por el estilo. A las 9, tiras a Si en lo sucesivo, acuérdense de pedir. Sí, yo vai dar ahora. Os de Madrid non sacaron permiso. Os de Madrid non sacaron permiso. E ahora vai dar o de dereitas o permiso para protestar en contra Os de deles. internet non sacan permiso. Estades de coña, vamos. Os de internet non sacan permiso. Tendes pouca vergonza. No, que isto xa é un cartel frente. Eles veñen mandados, non Bueno, pero Veñen mandados, claro, veñen mandados, non veñen mandados polo alcalde que pero temos cando ahora, vienen os de veñen internet non mandados sacan por quen permiso, e salen á calle, mas non pasa nada. Se é pacífico. Están traballando. Están traballando, pero é que non van a necesitar Isto ten que nos manda. Pero se aquí tampouco en E nós non estamos aquí en Obelisco tampouco tamén deixaron a todas. Sí, por aquí, Por eso. claro. Entonces, por que ustedes non? Porque ellos tienen que preguntar. Ellos preguntaron y vinieron amablemente y con educación. Sí, pero ahora Y hay que contestarle de la misma forma. hai que ir á alcaldía a buscar os tienen que ir a Esta é unha realidade.